Onde estarei, ó? Eu que sei, ó. Pero mira, como lle fajan algo, Fito, non foi culpa túa, vale? O que a mí non me entra na cabeza é como pode secuestrar o seu propio pai. Oiche, que suso non fui, Ai non? Pois parece que está bastante claro, Que suso non fui. Será feito moitas por aí adiante. Pero é de Portosás, eu de Portosás. Non fai esas cousas. Suso, se non fixaches nada, tes que ir á policía. Non podo ir á policía. Por eso preciso a túa axuda. Está ben, vou te axudar. Pero tesme que contar todo o que está pasando. Veña, barállate. El que quede fora. Se hai problemas dentro, quero que sexas tío que dispares. Supoño que... a matar. Por se acaso, vai preparado para facelo. Outra vez. Tranquilo, petróleo. Pasade. Te estamos esperando. ¿Dónde está nena? Papá! Tranquila, Iria. Todo vai sair ben. Iso vai depender de ti, Suso. Sí. Que lle vai pasar a papá? Nada, bonitinha, ten que parar unha cousa con ese home. Veña, vamos, corre. Pasar a papá. Nada, corre, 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 corre. Sí, co comisario Besteiro, por favor. Non te movas. Que tiña, Iria? Que tiña aí, Que tiña? Tranquiliño todo o mundo. Ei! Veña, larga. Dame a manilla. Veña, larga. Non sei quen és, pero déboche unha, ok? Ok? Corre, Iria! Veña, Suso, fora daqui. Sí. Veña, vamos. veña. Suso. Suso, estás ben? A ti que che parece? Iria, estás ben, niña? Sí. Sí. Onde está papá? Papá está ben, nena. Papá está ben. Tesmo que contar todo, vale? Non agora non, por favor. É Suso? Quen sabe? Arriba. Uy. E agora que imos facer? Teño que resolver uns asuntos. O Aguiar nunca faría o que fixo sen que a organización o apoyase. Así que ainda teño algunha conta pendente. Ten cuidado, Suso. Agora son máis perigosos que nunca. Doche. Só cando río. Cuando
Así que benvida outra vez a Portozás, Iria. Non sabes que preocupados nos tiveches a todos. Seguro que Andrés e María xa lle contaron que estivemos todos moi pendentes dela estes últimos días. Benvida, Iria. Mira, teño por aquí a noticia da morte deste tal Antonio Souto. Ti coñecíalo? Non, pero falaronme dele, era o que tiña o Varaduiro de Puntasás, non sabes? Diz que era moi querido, Ben. Vale, vamos. E se Iria volveu con nos, outra persoa ben querida en Portozás marchou para sempre. Antonio Souto, o dono do Varadoiro de Puntasás, morreu a semana pasada en Barcelona. Antonio Souto naciu en Portosás e marchou para facer negocios a Cataluña. Chegou a ser un dos armadores máis importantes da costa mediterránea, pero nunca se quixo desfacer do seu primeiro negocio, o Varadoiro de Puntasás. A súa filla Elena chega esta tarde a Portozás coas cinzas de Antonio Souto. O noso recordo para Antonio Souto e un saúdo para a súa filla Elena. Coa morte de Antonio, acabouse todo. Acabouse todo. É que aburride xa con eso, Adrián. Non haberá, é o único varadoiro que temos en Portosás. Non haberá un aquel para que isto saia adiante, non haberá. Non hai maneira. Levamos máis de 2 anos perdendo cartos. E que? A Antonio, xa sabedes como era, non lle importaba. Pero agora... Agora a miña nai, Agora ven aborrecida de Elena... Elena. Vai querer gobernalo todo. Elena leva media vida polo mundo adiante. Non vai chegar. É poñerse á fronte dun negocio e traballar para sacalo adiante. E dalle. É o único varadoiro. Os barcos de Portosás necesitan un varadoiro, non hai outro. Onde van os anos xa que non vexo a Elena? Se a vez a niña coñezo, Ti eras un rapaz, imposible. Imposible esquecer a Elena, Hai polo menos 15 anos que non a vexo. 15 anos xa ten a lancha. 15 anos xa ten a lancha, pero aborrecidas como ela, habíache ben poucas, Non era para tanto. Pouco caprichosa. Caprichosa, dis que era unha homicida, unha perturbada mental. Ela non acordas aquela vez que case que me mata polo aquel da chalana... Lembrome ben. Ainda tes a fendecha da NASA na cabeza. Lembrámonos todos, ovelliña. Que ten lá? Tens medo ou que? Non, medo non lle teño, eu que sí. Pero nunca me chistou a min esa rapaz. Ainda por riba era fea como a boca dunha raia, mira. Veña, non era para tanto. Guapa non era. Pero eu sempre lle tiven cariño. Sí. Pois a ver se ela tamén cho ten a ti, porque senón vas listo ti, o varadoiro, máis toda canta merda aí no mundo. Espero que polo menos queira escuitarme. Sí, escuitar é libre. Cada día está máis claro, Evaristo. O futuro está nos servicios, A caixa de broches. Neno, estou lendo o periódico, Ajá. Pero é o que levas facendo toda a mañán, Lendo o periódico e máis falándome de váteres. De váteres non, home, de servicios. Sector servicios. Do carallo. Que non, turismo, entendes? A ver, canta xente non vai velo do Almen aí a Cormella? Algúns excursións. Algúnas non, moitas. E veñen desde Madrid, Vela Pedra. É que aquí fajeu. Aquí non temos unha pedra tan grande. Aquí temos broches, veña, damos broches. Algo teremos nós, que poida atraer o turismo tamén no inverno, non? Pois non sei, aquí as pedras que temos son normais, man. As caen nas paredes e tamén hai postes de luz, é todo normal, o máis normal do mundo, Eu non sei que pode haber aquí que... Pois aí está! Aí está o máis normal do mundo, tío, dixeches. É que? Que... Eso, entendes? Que aquí o que somos é eso, normais. Somos normais, todos menos ti, Non, home, non. A xente que ven á Costa de Morta, á praia, non é no inverno, que nós non temos monumentos, pero temos a vila máis normal do mundo. Visite Portosás, a vila máis normal do mundo. Ese é un negocio. Pero é normal de aburrida, Ladislao. Non, é que xa o estou vendo, entendes? Moreas de turistas que veñen aquí, eu atrás deles dicindo eso de... aquí teñen a don Evaristo Currás Perseveiro traballando nunha das prósperas empresas de Industrias Couto. O turismo rural estaba ben, Evaristo, pero agora o que ven é o turismo normal. Que é un normal perdido? Dá para cá as broches, Oia. Como estás, amor? Ben, pero hoxe non podo ir á escola. E iso? Onte estabas perfectamente, non? Xa, pero hoxe sinto-me rara. Iria, tes que volver á normalidade,
A facer a túa vida de sempre, empezando por ir á escola. Mañán vale, Andrés. Hoxe non podo. Vale. Supoño que ainda necesita algo de tempo, non? Si hai cousas que non se esquecen tan pronto. Andrés, que pasou con Sus? Andrés, vamos, eu xa estou. Sí, que teño algo de presa. Falamos despois, vale? Valerá. Hola. Onde é a festa? Que festa? Por que o dis? Polas bombas. Que? Por que vai ser? Porque estás moi guapo. Ai, gracias, pero non hai festa ninguna. Oye, que tal se ceamos xuntos hoxe? Hoxe non podo. Aló? Porque teño que ir a un sitio aí. Quedei. Ah, quedaches? Con Alberto. Acordaste que che falei dele alguna vez? Sí, o arquitecto ese, non? Ese que fora mozo teu. Bah, iso é moito tempo. Venme facer unha visita, vou cear con ele. Daquela sí que hai festa. Pois non hai festa. Se o dis polo vestido, só faltaría que eu non me puidera poñer guapa cando me dera a gana. Claro que sí, muller. Ah. Ese é o arquitecto que? Sí? Sí, está. Sí, moi ben, pois xa yo digo eu. Vale. De nada. Hasta logo. Que? Quen era? Eran da perruquería. Nada, que ao final que che puideron facer un oco é que podes ir agora. Pero que para outra vez que vises con máis tema. Vale, moi ben. Cantas coincidencias, non? Desde que sabes que vai vir ese Alberto. Anda, vamos. Fora. Veña, que teño ganas. Que, véchelo? É un plan de viabilidade que fixemos todos os traballadores. Está ben pensado, aínda que non o creas. Con el poderíamos recuperarnos, pero está feito para Antonio. E agora? E que queres que te diga? Eu de número 0, che. De número 0, pero o que penso eu que o mellor chega a Elena e quere seguir co Varadoiro, co negocio, porque queres que non este montou no seu pai, e cas súas mans, sen axuda de ninguén, e o mellor ela interesa o asunto e sáfaste. Non sei se ela o verá así. Moito menos penso que se arrisque cun negocio que levanos perdendo cartos. Pero que cartos ni que cartos, Adrián? Eso lévase no sangue ou non se leva. Os cartos, como sempre, son o máis importante. Pódese. Miña nai, querida, falar de cartos e apareceres ti é como os milagres, Ramón. É como son os milagres. Pois dejar para Ramón, así como que non quero a cousa, non es? Pero veñen. Chegou Elena? Ainda non. Mellor, quero selo primeiro. Cando chegue, dalle isto. Que? É a miña oferta. A túa oferta de que? Quero mercarlle o Varadoiro. Ela leva anos fora de Portosás e non creo que queira cambiar de vida e quedar para dirixir un negocio do que non sabe nada. Eu ás veces penso que ti serás vendado, Ramón? Ela quererá vender o Varadoiro. Eu teño unha oferta que lle facer. É así de sinxelo. Sempre tes algunha. Pois xa verá quen lle axude, tranquiliño. Que sí, Turito, que é como che puxen na nota. É tan difícil, entendes? Pour, tour, sas. Tour no medio, tío, ou R como de Francia. Pois eso. Hasta logo. Que será posible, pero é tan difícil levar isto. Pour, tour, sas. Para unhas camisetas. Oíste, Toñito, é tan difícil logo para unhas camisetas que van servir para trapos, É tan difícil. Vai vacilar por aí, sí? Xa puxen uns cartéis na parada do autobús. Van caer os turistas como moscas. Xa verás. Hola. Que é, Roxo? Ladislao, o teu pai segue tendo valeira a Casa da Fonte? Sí, queres a comprar? Se me faz un bo prezo. Non, é que veñen uns amigos meus da Coruña e non sei onde os meter. Pois, Roxo, o mellor é que os metes outra vez no autobús e que vayan para casa. Non lle fagas caso. Chan, eses amigos teus da Coruña son turistas, non? Turistas? Home, veñen ver Portozás porque eu lles falei ben disto, pero non sei se non levarán unha decepción, Que va,
Si isto é un espectáculo, o mundo daquel lado, home. Isto é o máis normal, non é? Sí, o máis normal do mundo é o bo que temos, entendes? Iso é Porto Sás. O verdadeiro, non o que sae pola televisión, Que vos pica vos, Non lle fagas caso, Chano, eses amigos teus van ter a sorte de ser os primeiros clientes dunha nova empresa. Ai, sí? Sí, mira, Porto Sás, un tour operator que temos nós precisamente para pasear turistas. Espera. Queres dicir que vos faría descargo do grupo? De pasealo por aí e deixalo de volta no autobús? Exactamente, previo pago, Que ideaza. E non sabe o peso que me quitas en riba, eu xa non sabía que facer con eles. Que vai pagar este, home? Sí, entón de acordo, non? Sí. Así que chequen aviso vos, Vale. Non vos pasaredes co prezo, son amigos meus, Non, me parece mentira, eso é prácticamente un servicio público. Un servicio público, Como os bombeiros, non é? Que pagan o lume, a Garda Civil que aquela aos furtivos, nós aburrimos a xente. Pero falarás ti. Non. Vai tranquilo. Iria, temos unha sorpresa. Vaya sorpresa. Hola, Iria, que tal? Tesme que contar algunhas cousas do secuestro, os detalles máis aqueles, non sabes... Fi. Que? Deixo, Andrés, non me importa. Daquela que? Imos dar unha volta ao Porto e contasme todo? Non sei. Veña, Iria, non podes quedar todo o día na casa, non? É que non teño moitas ganas de sair. Como que non, che? Ademais, ainda me tes que ensinar os trucos... Pero, Fito... Veña, aí está. Vamos. Vamos logo. Hasta logo. Hasta logo, Andrés. Que non te preocupes por ela, que xa cuido eu, Sí. Vale. Estou seguro. Hola, Xurxo, que tal? Boas. Que, non nos vas presentar? Sí, Eu son Xurxo. Son un profesor aquí no Colexio de Portozás. Só sabía. Sí, Berta faloulle de min, claro. Home, falábamos de antibióticos. Non sei se ten algo que ver contigo. Todo pode ser. É que enfermei algo dos bronquios, sabe? Pois non se lle nota nada. Eu vexo estupendamente. Quero dicir, para a idade que ten, claro. É que xa vou por 63 anos. 63? Pois está vostede feito un mozo, Alberto. Ricardo. Ricardo? Que parviño este. Ben, eu teño que marchar. Gracias por todo, Berta. Nada, cuídese, Pensei que era o... Ai, pensaches. Hola, que tal, Alberto? Hola, eu son Alberto. Ti debes de ser Xurxo. Sí, encantado. Senta aí. Estabades aí. Home, que hai? Ladislao, estes son os meus amigos. Eu son... Este é Evaristo Currás, nativo de Porto Sás. Encantado. Igual que eres un almóndeja, abajo. Sí, eu son Ladislao Couto, director xeral de Porto Sás. Novo concepto de turismo. En realidade, nós só queríamos dar unha volta. Precisamente, dar unha volta, porque nós aquí museos e esas cousas non temos. Dar unha volta polo verdadeiro Porto Sás, eso sí. Serás mentireiro, que lleva... Veña, tiramos que non temos todo o día, Ala. Onde se Dar unha volta, xa. Aí ten, canto é? 1350. Xa me dá susto, non? Gracias. Adeus. Hasta logo. Hola. Hola. Que tal quedaba Iria? Ben. Veno a buscar Fito para dar unha volta. Está moito mellor. Menos mal. Xa verás que pronto esquece todo. Que me dera a min poder quitalo do sentido. Nós tamén esqueceremos isto, María, xa verás. Andrés, eu ainda non sei o que teño que esquecer. Que foi que pasou con Suso? A prisión non detivo. Cando acabou todo, Suso fuxiu. Non sei onde pode estar. Eu crin que se ia entregar. Sí, eu tamén o quería. Pero parece ser que o único que quería era estar seguro de que non lle fixera nada a Iria. Se non é por el, non saímos vivos dali. Pero como fui? Suso salvou a Iria. E a min tamén. Arriscouse moito. E ti pensas que o volveremos ver? Non creo.
eu non estaría tan segura. Faime caso, anda. Ademais, temos outras cousas nas que pensar, non? Sí? Que? Pois, por exemplo, os preparativos dunha boda que teñamos pendente por aí, creo. Porque supoño que segues querendo casar comigo. A mí me dá que sí. De mí non te libres tan facilmente. Non? Tranquila, muller. Que, Corriolo? Logo que lle faz? Eu vou ir a bordo buscar o casco, Anda o tráfico por aí adiante, ven a noite xa encima. Calquera día vou preso. Moi ben, vemos. Hasta loguinho. Oiches, faime un favor, pásalle aí polo petróleo a ver se Lendiña precisara algo. Aló, que te fai falta axuda ou que? Tenxe medo a Lena? Ten medo que che invista pola popa, como un carneiro, dixo eu, Que che mete un zapatazo que te vais o oso, chan. Todo é culpa de tú, Adrián, todo é culpa de tú. Xa non sei por que lle tens que contar ao rapaz o que fixen eu, o detalle ese de Elena. Non me deixaxe rematar o conto? Va, falaches un lotazo. Veña. Tens razón, En fin, a ver se chega dunha vez. Se eu vou aproveitar a ver se marcho, porque, mira, para toparme con aquela mecosa caprichosa... Velaí a tes. Carne... Elena. Que hai, ovelliña? Eleniña. Eleniña, miña nai. Ai, pero moito medrou isto, Está moi cambiado. Algo cambiado? Si, algo cambiado sí que está. Algo non, moito. E a estrada é má. Antes chegar aquí é unha eternidade, agora un pasiño. Ai, muller, é unha eternidade polo aquel de que viñas andando. Agora co cochazos que tes, miña nai, que máquinas. Podes ir onde quires. Ata chegaches aquí ata o fin do mundo. Este coche ten unha quir, sabes con que? Co de Tucho. O que trouxo da Polinesia, non sabes? Pero era máis... Pero petróleo, déxame aterrar, Que? Ai, pensei que xa non te contabas mentiras. E dalle que as mentiras é unha cruz que teño eu, carallo, Ti, en cambio, non cambiaches nada. Alégrome de verche, Adrián. O mesmo digo. Tampouco ti cambiaches moito. Adrián, algo cambiou, Que agora estás feito unha mullerazo mundo de guapa, Ui! Oi, petróleo. Ui, ti cas nasas és un pouco maravillosa, Tranquilo, home, que desta non che vou facer nada. Pónteme quieta, Ai! O mar, que mo foi levar. Que che parece o plan para sacar adiante o Varadoiro? Non sei, Adrián. Eu non entendo nada. Iso non hai que non entenda. Teste que guiar aquí por Adrián que é o fenómeno, é o que hai. O Varadoiro pode ser rendible. Claro que será rendible. Rendibilísimo. Vou no vender. Mira se será rendible. Muller, non sei, o mellor meto menos que non debo, pero... Che, mira ben o que faz, que é o único Varadoiro que temos aquí en Portosás. Non será, pero os libros de contas non dan, Elena, podemos facer que dea cartos, en serio. Mira, Adrián, eu xa che dixen que desto non entendo nada. E, ademais, nin sequera tiña pensado botar aquí máis de 2 días, así que tampouco vou facer cargo do negocio, non? Elena, fai o favor, botelle unha ollada aí ao plan de Adrián e máis dos traballadores, é que sí. Teño 2 cousas máis para que as estudies. A ver. Esta é unha oferta de compra. Home! É de Ramón Couto. Ben sabes quen é. Sí. Nunca me gustou. Pero, se ten unha oferta que me facer, estudiarei. E estoutra é unha carta do teu pai. Mandou hai meses, cando xa sabía que non lle quedaba moito tempo. Pediume que xa desen cando chegaras. Gracias, Adrián. Gracias por todo. Non tes por que dar máis. Veña, petróleo.
Vamos, adeus, Elena. Vémonos, Elena. Petróleo. Que... Gracias a ti tamén por te preocupares. Gracias a ti tamén. Xa nos veremos, Elena, veña. Ben, aquí vai comezar a nosa visita guiada a Porto Sás, así que desde este momento somos moitos, non nos espallamos e estamos moi atentos sempre á xenda. Ben, en calquera tour convencional, pois faría fincapé na nosa igrexa, que é moi bonita, do século XVI, neste cruceiro, pero nós queremos vos amosar o Porto Sás normal, o Porto Sás cotián, os avós cuidando dos netiños, dándolles a merenda, o que son as jaibotas voando, a erviña, unha parede, un balado, efectivamente, que son moi bonitos tamén, e se paramos aí un momentiño e antes de baixar ata o Peirao, pois o meu colaborador, don Evaristo Currás, vai proceder o cobro dos importes. De que importes? Dos importes do tour, naturalmente. Home, que nos... Xa sabedes que somos amigos de Chano, non? Precisamente por eso, senón co mundo de xente que temos ali ajardando. Así que procedemos ao cobro dos importes. Canto é? Son, ben, pola visita guiada son 1.000... Non, 2.000. 2.000. Un regalo. Non mirar para a igrexa, sempre moi pendentes dese balado tan normal. Pero non son 2.000 por todos nós? Pero, señorita, por favor, nós temos uns gastos, entendes? Como empresa, temos seguros, temos transportes, temos documentación, temos presa... Veña, arriando, Hola, Pitusa, bonito día. Precioso, o que está facendo Currás? Esta muller, pregunta yo, eu que sei o que está facendo. Está sacando cartos a esa xente. E non son daqui, non? Non son daqui, son de fora, son amigos de Chano, contratáronnos. Unha mina, Sí, non? Despois podemos levar ali ao Castrellón, que hai paredes con marea, Sí, moi ben, moi ben. Que tal, Pitusa? Hola. Que tal, Currás? Pódese saber para que vos contrataron eses turistas? Ti que te importa? Para darlle servicios daquel de turismo, non? Vos o que estades estafando a eses pobres desgraciados. A modiño, que agora somos unha empresa, un tour operator, por Tour Sás, Pitusa. Xa. Unha empresa. Está debidamente inscrita no rexistro mercantil? A dúbida ofende, Pitusa. Non sei se o sabes, pero ofende. Xa, pero non lle tomes a mal tampouco, Ladislao. Que ela o que quere igual é meterse ainda no negocio con nós, non é? Pero no momento non pode ser. Xa falaremos. Pitusa, xa falaremos. Claro que imos falar. Estafadores! Vía. Arrancando. Sempre fingindo a... O peor da arquitectura é que, por moi persoal que sexa, non che permite expresar certas cousas, porque sempre dependes de outros factores. Por iso necesito a pintura. É a miña expresión máis persoal. Oe, sabes que sempre quixen pintar? Sempre? Pois só se necesita un lenzo, pincéis... É talento. Eu pintei óleos algunha vez. outra botella, porque este champán que trouxaches está riquísimo. É un cava reserva. É reserva. Mira ti. Voulle dicir a Belinda que saque outra botella do congelador. Non, deixa estar, que xa vai buscar Xurxo, verdade? Sí, xa vos la traigo eu. Total, teño que ir á escola a unha reunión de profesores. Moi ben. Hasta logo. Belinda, levas ali outra botella parella. De reserva. Esa que trouxe o artista. Que é o arquitecto? Sí, o arquitecto. Non só o arquitecto, tamén é pintor. A súa expresión artística máis persoal. En fin, deixo-vos que teño que ir para o colexio. Vale. Todo levas ya eu? Con cuidado. Queríache pedir que viñeses comigo. A Berlín. É iso? Quero que me acompañes. Unhas vacacións. Serán só 2 semanas o que dura a exposición. Xa, pero que non creo que poida. Por que non? Será divertido, xa verás. Sí, eu estou segura, pero... Non digas nada. Pensa-o, por favor, vale? Dime que o vas pensar. Vale, veña, sí que o penso. Hola. Hola, Paula, gracias. O cava, moitas gracias. Alberto, esta é Paula. Paula, este é Alberto. Encantado. Que estou encantada son eu. Querida Elena, menos mal que atopáchelo Baraduiro. Había tanto tempo que non ías por Porto Sás que tiña medo de que te perdeses. Antes de botar as miñas insas ao mar, quero che pedir algo. Xa sabe lo que pasou últimamente cos meus negocios. Tiven que vender a metade e a outra metade está nas mans dos bancos. Só che podo deixar este pequeno Baraduiro.
Pídoche que non mo quiten, Elena. Fai o que poidas para que Adrián e o resto dos homes dean saído adiante. Xa sei que tes unha vida propia, que nunca che gustou quedar nun sitio máis dunha semana. E ao mellor enfadaste comigo, pero xa ves, para eso están os mortos, para molestar un pouco. Prométeme que has mirar polo meu Baraduiro. É o único que me queda, Elena. Eso e máis ti. Teu pai, que aínda che quere. Vale, papá. Muy ben. Gracias polo regalo. É outra cousa moi importante, porque isto dos percebes non todo o mundo entende ben. Se vos ven un vigilante da Xunta, hai que dicir que a bolsa que atopastes na cuneta, tá? Non será que están en veda, non? En veda. Que falta de ignorancia. Non, muller, na linguaxe dos percebeiros, os percebes collidos nas rochas dos cantís, dice da cuneta. Pois ala, xa estamos. Señoras e señores, aquí está o meu pendello. 5 estrelas, construción tradicional, Costa da Morte en estado puro, Pois está algo cotroso, non? Algo cotroso? Ela ti que querías leites de burra? Se vos puxemos, carallo, bañeira, palanjana... Máis flores e máis unhas masás que puxo aquí Evaristo, que máis queredes? Veña, cada quen que colle o sitio. Un sitio para qué? Para que? Para dormir, filliña, que queredes tomar unhas copas? Mañán temos un día moi completo, hai que descansar. Tedes colocar isto ben, non, Evaristo? Verá, que rombo, Aí está. Veña, non temos todo o día. E vostedes non quedan aquí? Nós non que os importe se imos comer unha sentolada e despois ainda imos ao salto a meter... A meterlle un repaso ao planning de mañán que é complicado. Ala, descansar. Ala. Oi, já, estou algo mosca con pitusa, Non, ti tranquilo, non pasa nada, xa verás. Non? Se nos meten no caldeiro, despois que non, que isto é un negocio legal. Prácticamente legal, para legal, digamos, non? Para legal, va, ao comer sentolos ao carallo. Andrés, a nena está dormindo, que fago? Despertareina. Non, deixa dormir, non? Eu teño que ir ao xulgado, pero en media hora estou listo. Mira, seguro que cando volvamos ainda está dormindo. Xa, Andrés, pero non me gusta deixala soa. 20 minutos, María. 20 minutos estamos de volta. Pois veña, marchamos o qué? Eso acabei. Veña, ti estás lista, non? Sí. Vamos. Acaban de sair da casa. A nena non vai con eles. É mellor que esperemos. Deso nada. Fixemos un trato. Só necesito media hora. Veña, vamos. Está ben. Compañeiros, a cousa está así e non hai volta que darlle. O Baraduiro dá perdas. E Elena non sabe que facer con el. Pero tiñamos un plan para leválo adiante. O plan era para llo ensinar a don Antonio. Pero don Antonio morriu. As cousas cambiaron. Ela, que opina do noso plan? A Elena non lle interesa. Non temos moito que facer. Vai no vender, non? Penso que sí. De feito, xa ten unha oferta de compra. De quen? De Ramón Couto. De quen ia ser? Levanos detrás do Baraduiro. E manterá os postos de traballo? Eu que sei. Se o compra será del. E poderá facer o que lle pete. Pois eu non sei como dubidas se ir ou non ir a Berlín con Alberto, Xa me gustaría a min. E Paula, que tampouco podo deixalo dispensario así como así, non teño sustituto. Bo, non se echas parva. Ti pensas só en que Alberto é perfecto? Tampouco exaxeres. Non estou exaxerando, Mira, é elegante, culto, é inteligente, sensible. Ten o máis importante. E que é o máis importante? Que está boísimo. Mira para ela. Vexote moi interesada, se queres, dígolle que vas ti. Xa lle preguntei eu. Coa mirada, Só coa mirada.
Quedei de chamalo agora, está en Santiago. Pois dille que vas con el, muller. Ai, Paula, non sei. De que eu xa sei como acaba todo isto. Non. É que non quero empezar nada de novo, que xa está rematado. Mira, non sei por que rompites con Alberto, a verdade, non me interesa, pero... Pensa que tamén é unha boa ocasión para, non sei, darvos outra oportunidade. Vale, vou non pensar. As oas. Vale. Pero lembra, aquí está Porto Sás, co de sempre. E aquí está Berlín e Alberto. Bruxa. Ti mesma. Pois isto xa está. Vostede sabe que o Obradoiro está hipotecado, non? Como que hipotecado? Sí, non o sabía. Sí, pois ten que facer fronte a uns pagos mensuais. É por un crédito que pediu o seu pai en uns meses. Home, non é moito. Aquí está. Como ve, pero... non creo que teña problema no caso de que o queira vender. Menos mal. Vai no vender? Supoño. Non me vexo a fronte dun Obradoiro. Home, todo pode ser. Eu tampouco pensaba que acabaría de xuiz nunha vila como a Porto Zas e aquí me ten. Unha vida moi tranquila, supoño. Tranquila, mellor que non lle fale. Adiante. Hola, coa venía, señor xuiz. Ladislao, estou ocupado. No, pero é unha visita comercial, Andrés, é un momentiño de nada, eh? Un momentiño, a llevar isto. Veña, que non temos todo o día. Hala. Veña. Ben, señores, atopámonos no despacho do xuiz Andrés Domínguez, xuiz en exercicio, nunha xuntanza previa ao momento de reflexión que pode ser fundamental, culpable ou inocente. Ladislao, que significa isto? Xuiz, son aqueles servicios turísticos, non? Servicios turísticos. Pitusa. Señor xuez, xa lles dixen a este par de estafadores. Pitusa. Ben, rematou a nosa visita, señores, imos saindo dun en un. Veña, lanzando, rápido. Arreando. Hala. Desta non vos vais a ir ben. Xuro che que vas pasar polo calabozo. Eu vou pasar polo... Que é un anaco? Oi, calabozo, temos que ir ao calabozo. O calabozo non. Eu coñezo, ben. O calabozo non. Isto que? Isto é a tranquila vida de Porto Zas. Xa vou, un momento. Quen é? Abre a porta, Iria. Papá! Xa rematou todo. Ninguén che vai volver facer mal. Vas volver para Porto Sás? Non podo, Iria. Teño cousas que facer. Entón marchas, non? Teño que marchar, sí. Pero antes quero que me prometas que te vas lembrar de min algunha vez, vale? Claro que me lembrarei de ti, papá. Suso, que fas ti aquí? Vim para despedirme de Iria. Só viñeches para iso? Para iso, e para pedirche perdón por todo canto che fixen pasar. Pero como se che ocorre aparecer por aquí, Suso? Estante buscando. Non. A policía deixou de buscarme. Prometín que me entregaría e fíxeno. Vou colaborar. Estou baixo custodia. Alégrome de que cambiaras de opinión. Non. Non cambiei de opinión. Pero antes de entregarme, tiña que amañar algunhas contas cos que puseron en perigo a vida da miña filla. Que vai pasar contigo? Agora entrarei nun programa de protección de testemunhas e despois declararei contra a organización. Pero antes quero que me dijas que me perdoas. Perdoareiche. Gracias.
É por min. Teño que marchar. Suso, non temos máis tempo. Agora vou. Lembra o que me prometiches, vale? Adeus, Andrés. E gracias por todo, de veras. Cuídate. Espero que todo che saia melloras a partir de agora. Adeus, Suso. Así que vas vender. Non podo facer outra cousa, Adrián. Pero quen sabe? Ao mellor o que compre é quen de facelo rendible. Mira, que eu venda o Varadoiro non significa que vai a desaparecer. Tratándose de Ramón Couto. Eu non entendo nada de barcos, Adrián. Ben che gustaban cando eras máis pequena. Bo, cando era pequena o que me gustaba era xogar co idiota de petróleo. E agora sabes, a xente cambia. É a carta de teu pai, líchela. Sí. Non dicía nada. Xa sabes como era. Xa o tes decidido. Sí, sinto, pero sí. Mira, a proposta de Couto non está mal. Por certo, que vai vir agora aquí, a min gustaríame que ti estiveses presente. Se non che importa, preferiría marchar. Ven aquí, home. Quero saber o que quere facer co Varadoiro. E ti non podes dicir que non, así como así. Está ben, como ti queiras. Aí ven. Pódese. Pasa, pasa, Ramón. Estás na túa casa. Ainda non, pero todo se andará. Ah, sabes que Alberto invitou a Berta a ir a Berlín? Guau. Supoño que ao final irá, se non ven parva, que é? Brrr, es que teño pasado en Berlín, miña nai querida. Ai, non me digas máis. Seguro que o muro tiraste lo tica a cabeza, non? O muro, lindiña, caíu porque tiña que caer. Caíu porque tiña que caer. E caíu gracias a moita xente anónima que colaborou cos servizos secretos. E non preguntedes máis, porque non podo dicir máis que ainda está moi fresco o chope. Fai o favor, Te querías e que non imos preguntar, tranquilo. É que non podo, nin podo nin debo dicilo. Entendes? A trama esa non podo nin debo dicilo. Eu Berlín, queres que te diga? Eu Berlín coñezo como ao caçador. Malo de Berlín, sabes o que é? O frío que vai. Que vai un frío, che, que non che dá tempo a facer un pis ali, E despois o das rúas, que son todas strass. Strass isto, strass el outro. Pero a Berta lle gustar mundo, a Berlín. Sei que decidir con Alberto. Ti coñécelo? Non. É arquitecto, pintor, a saber cantas cousas máis. Será. E será unha velliña tamén, non? É que dixo hoxe? É que vai dicir Xurxo. Ata logo. Calará 5 minutiños. Hola, familia. Hola. Xurxo. Posme un café, Petrón. Ah, xa vou eu. Ben, eu marcho. Marchas? O Fidersen. A Boriño, Paula, a Boriño. Ao Fidersen, ao Fidersen. Ela, o Pauliña, está estudiando idiomas agora? Non, xa sabes, o Fidersen é o que ladran os alemáns, e o que ladran en Berlín, xa... Ah, dilo polo artista ese, non? Pois mira que ben, que marche para Berlín canto antes, que ali está mellor. Dicía polo artista, si, o malo non é que marche el, o malo é o que leva el, É que leva? Pois dis que, leva a Berta. Que vai Berta con el? Por qué? Home, non sei, invitaría, que sei, che, eso... Pois nada, mira, oi, que vaya para Berlín, que é un sitio moi bonito, moi interesante, e paga a pena coñecer. Claro, a ti non che leva idea, claro. A min non. Ah, non ci importa, que marche co artistiño este, non ci importa. Que marche, é cousa dela, non? Xuxa, ti non acordarás nunca, ti non te das conta que eu non vou vivir sempre. Que como non che vai importar que marche con tremenda mulleraza, ó? Mira, Petróleo, é que lle queres, é cousa dela, que xa é maior, non? Ponlle o café ben garjadiño este, a ver se desperta dunha vez, se acorda. Meu pai vai ser como un axente secreto. Sí, un infiltrado. Eso que lle fan os futbolistas, só. Dice que xogan infiltrados. Pero mira que ese animal, Iso é cando lles inxetan algo no xeonllo para xogar burro.
gracias ao meu pai, van a acabar con toda a mafia. Que sorte. Xa me gustaría ter a meu pai así, A min. Decídelo en serio. Home. Home, claro. Meu pai é mariñeiro e eu lutei contra a mafia. Sí, pero non o vai ter doado, Eses tipos son duros como a croios. É ben valentón. Sí, un valente. Pensade, ademais, que isto está en bastante mal estado. Hai que investir moitos cartos. Abonda, Ramón. Se aceptei a túa oferta, non? Pois non tes máis nada que xustificar. Ata que asines todo formalmente, no... Asino che cando queiras. Mañán, pasado... Ou hoxe. Hoxe? Hoxe, aquí e agora. Xa trouxen os papéis preparados. Pensáchelo ben, Elena. Está todo pensado, Adrián. Tens que asinar aquí e aquí. Que vas facer co Baraduiro, Ramón? O que se fai nestes casos. Primeiro, suspensión de pagos. Despois, acordos cos traballadores e indemnizacións xustas. E, finalmente, venda. A quen yo vas vender? Hai un banco e unha construtora que están moi interesados. Un banco e unha construtora. Sí, sei que teñen un proxecto dun porto deportivo, algo así. Progreso, Elena, progreso. Oi, este Baraduiro leva aquí máis de 40 anos. E xa son anos demais. Xa vai sendo hora de facer algo mellor. Facer algo mellor? Sempre fixemos barcos, Ramón, e fixémolos ben, e reparámonos. Moitos barcos pasaron por aquí e volveron a ser. Iso é o que sempre dicía meu pai. Este Baraduiro sempre tivo un volumen de negocio cativo, barcos pequenos. Pero feitos por homes que sabían do mar. Agora virán homes que saben de portos deportivos. Deso nada. Pero que faz? Axustar contas. Debolle moito ao meu pai, Ramón. Este Baraduiro seguirá facendo barcos, Adrián. A ver, quero ver ese plan de viabilidade que tendes por aí deseñado. As súas ordes, xefa. Estás tola, Elena. Este negocio afúndese. E ti afundes con él. Xa veremos. E ben, finalmente chegamos xa ao noso cuartel xeral. Amigos e amigas, aquí naciu o concepto de turismo normal. Aquí naciu Portoursás. Pero hai unha tenda, non? Pero unha tenda sempre hai que ir á tenda. E se non que venda. Estou me acordando de que tamén temos camisetas e... A que hora marchades, entón? Sí, mañá temos que traballar. Vaya, que son xornalistas, non? Como a Chano. Non, eu son abogada. En realidade todos somos abogados. Abogados tan noviños? Pero que vos dan o título nacer ou que? A mí tenemos 30 anos, Pero avisarades, home, que vos fasí un desconto por colega, non? Por profesional. Non pasa nada, tranquilo. Tampouco exercemos como abogados. Non facemos prácticas en Facenda. Ben, el xa é inspector de Facenda. Sí, non? Sí, xa sabe. Perseguimos estafadores, xente que defrauda. Sí, home, non vou saber o que é un inspector de Facenda. De que carai. E aquí está a camiseta. A 2.500 máis as 2.500 dos percebes, xa pagas tú despois, Non, pero hoxe temos unha oferta que consiste en regalarvos unha a cada un, por xente encantadora. É máis, vou dar dúas para cada un. Non, home, que non, home. Ti estás mal de cabeza, o que los importes, que... Cala a boca, déxame, Evaristo. Non, porque 3, pa ti 3, por guapa, pa ti e pa ti tamén. Pois moitas gracias, xa sabedes, se tedes algo que arrasar con Facenda, preguntade por algún de nós, Non, con Facenda non, non, precisamente estábamos falando de pechar a empresa, porque non dá, Pero como de Facenda? Vos sodes de Facenda? Sí, vaya, son eu, eles están en prácticas. Tanto, Facenda somos todos, non é? Uns máis que outros, claro. É máis, estou pensando que en realidade de pechar xa isto é un peche retroactivo, aí tende os cartos e moitísimas gracias por todo. Todo de balde, os percebes de antes tamén, É máis, se queredes ir de tomar algo ao petróleo, que o barque xa da nosa parte, xa todos, Pois son vostedes moi amables. Pois, que quedes no último coche de liña? Si, das 9. Pois xa vos iremos despedir, Tomade algo, Tomade algo ali no petróleo. Gracias. Ben. Moi amables, Que simpático. Vai, inspector. Ala. Petime, home, como non me avisas? Que non o sabía, home. Non o sabías? Zafamos polos pelos, Xa zafamos. Me cagina. Hola. Hola. Quería falar contigo.
Queiras? Mira, Berta, hai certas cousas que eu non se dixen nunca. Cousas as que un pensa moito e que non se din así como así. E que cousas son esas? Cousas que hai que pensar, que sentir. É dicir, entender que un sente certas cousas ás veces non é tan doado. Xa, como, por exemplo, non sei, vénseme agora así á cabeza. Por exemplo, tomar decisións, non? Sí, iso sempre é difícil, Iso, sí. tomar decisións. Tomaches algunha decisión ou... Sí. Tomei. Estive pensando moito estes días e creo que xa sei o que quero. Xurxo, non vou ir a Berlín. Mira, déixame rematar. Alberto marchou. Non vas a Berlín? Ah. Pero estabas dicindo algo, non? Sí, Remato. sí. Nada, que viñache desexar boa viaxe, pero se non vas... Ti estás seguro de que ias dicir iso? Sí, claro. Mira, invítote a tomar un café no Petróleo. Veña. Xurxo, estabas a piques de dicirme que me queres e acabas convidándome a un café no Petróleo. Pero de onde sacas iso, ti? Eu non che ia dicir nada diso. Pois pareceu-mo. Non, eu estaba a piques de dicirche, Berta, boa viaxe e xa nos veremos cando volvas. Vale, vamos. Aonde? Tomar ese café cortado. Imos logo. Bueno, xa marchamos, É que funcionou a miña idea. Tiña razón. Tan pronto dixemos que éramos da facenda. Empezaron a tolear. Devolveronos os cartos, encheronos de regalos. Non me digas. Sí, Currás deu unos 3 kilos de percebes da cuneta. Da cuneta, sí. Vaya par de jalupíns. O que estarán falando coa loba de Pitus? A ti que che parece do paquete que nos va a meter? Ti crees? Ti a mí non me volves a liar máis cos teus negocios, E se é de turistas é ainda menos, Cala é saúde. E mira o Chano. A ver se vai a acordar a hallada, verás en canto colla. Polo lío este que nos metiu os inspectores de Facenda. O peor é que levan os meus percebes. Unha das mellores mareas do ano, me caje... Unha vez que nos colles sombrizos tamén... Está calado, Mixón. Chano! Chano! Pasa pa aquí. Roxo, ven aquí, mira unha cousiña. Marcharon encantados, Pasaron de maravilla. Maravilla, non? A ti como non dis nada? De que? De que? Liante, que casi nos mete no caldeiro, Pero que dis, Eses amigos teus eran inspectores de Facenda. Pouco máis pechan o negocio e métenos unha multa. De Facenda? Son psicólogos, Son todos psicólogos. Sí, xa, os típicos psicólogos de Facenda, non? Era boa psicolara. Mira como me desestabilizou o Roxo. Mira tamén. Pero que Facenda? Son psicólogos, traballan nas escolas cos rapaces. Pois eles dicían que eran inspectores de Facenda, Pois enganáronvos, eu que sei. Enganáronnos, A nós, non? A nós. O peor é que levaron os percebes, entendes? Que percebes, Que percebes? Que? Que contan eses dous? Non sei, falan de inspectores de Facenda, de percebes. Eu non entendo nada. Ti sabes de que vai todo isto? Eu? Nin idea. Estea onde estea, seguro que che das gracias por traelo ata aquí. Sí, supoño que sí. Estarei facendo ben, Adrián. Estalo facendo de maravilla, nena. Xa verás como todo sai ben.
Gran home. Acordaste cando tiraches o petróleo? Que ben ya tinaches coa NASA. Facía Cristo de ti, meu, pouca vergonza teve. Vamos todos nos Alfonso vos. Coa NASA, tiracho ao mar, feño. Bueno, nunca darás un mágico a mí, nunca darás. Veña, pasa adiante. I saw